Rocío, eu creo que esta fermosísima muralla xa pode dar algunha pista do recanto que vimos coñecer hoxe. Pois efectivamente, José, eu represento a Lugo Centro. Nacín aquí e criei-me aquí, entón, pois para min é todo un orgullo, todo. Todo o que poida vou no dar. Todo por Lugo. Todo por Lugo sempre. Fálanos un pouco de ti. Son profe de teatro, estudiei interpretación dramática, gustame moito interpretar e contar historias. Son actriz sin traballo, se alguén me quere contratar, cantante tamén, artista, o sea, basicamente eso. Chamamento. Chamamento a xente para que me contrate. Sempre me gustou un montón estar nun escenario, sempre soupen que tiña que estar ali por algún motivo. Gústame emocionar, falar coa xente de cousas, son intensa a veces, tamén gústame facer rir a xente. Hai que ser intensos en esta vida. Hai que emocionar e emocionarse, que é do que vai a vida. Meus pais animaronme moito a que me apuntase e dixen, pois vou probar sorte e que me gusta moito estar nos escenarios, que quede claro, punto, e xa está. Aportodísima sempre. Pois xa me coñecedes todos, nada, vou intentar pasalo ben, a dalo todo, votádeme, nada, moitísimas grazas a todos.